Un ano máis, o labor desinteresado de Miguel Abraldes fixo posible que Aguiño conte cun Belén de primeiro nivel. O nacemento instalado no adro da igrexa componse de máis dun cento de figuras, 60 delas móviles. Pesas hai moitas que ver, hai, por exemplo, as que están con movimento, máis as fijas, con movimento hai 60 pesas, 60 ou 65, agora non me acordo moito. E, bueno, pois temos o típico leñador, temos o carpinteiro, temos a lavandera, todos eses, bueno, cagoné, todos eses, e os muiños, e ríos, e todo ese movimento. Os usuarios da UAD foron os encargados da montaxe das figuras a que Miguel lles dá vida con movementos moi precisos e sincrónicos, como, por exemplo, o do leñador cortando a madeira. Ese é que máis lata me dou, porque hai que sincronizar aí os movimentos que coincida. O movimento da machada ca apertura do tronco. Este espectacular resultado é froito das moitas horas de traballo que Miguel dedica á súa afección, iniciada xa hai moitos anos, cando comezou a montar o nacemento na súa casa. Si, de bastantes horas de traballo, si, porque, bueno, non sempre sale a primeira o movimento, entón hai que probar con moitas técnicas. Aqueles que ata o momento non se achegaron a ver este fermoso Belén aínda teñen oportunidade de facelo, posto que permanecerá montado no adro da igrexa de Aguiño ata o 7 de xaneiro.